Mañá comeza en Ribeira a campaña comercial do Día da Nai. Os clientes que realicen as súas compras en calquera dos 55 establecementos participantes entrarán no sorteo dun premio especial de 1.000 euros a consumir nun só día. Grazas á colaboración de Chicolino e Gadisa, sortearase tamén unha cea para 2 persoas e 2 cestas da compra valoradas en 50 euros cada unha. Unha campaña que vai a estar presente desde o día mañán 23 hasta o día 4 de maio, no que, bueno, neste ano pois decidimos incluir unha serie máis de regalos no sentido desta campaña, non? Vamos a sortear 1.000 euros para gastar nun solo día, digamos, ca función de registrar os tickets na página web da asociación. A maiores, pois tamén quería darlle as gracias pois a Gadisa, que tamén este ano pois sigue colaborando con nós con dous vales de compra de 50 euros para a festa da compra, e como non tamén ao restaurante Chicolino, que este ano pois tamén aporta unha cea para 2 persoas. Os premios serán, o primeiro premio será o de 1.000 euros, os segundos o da cena, e o terceiro e o cuarto pois os das cestas de compras valoradas en 50 euros. A campaña conta coa colaboración da Xunta de Galicia e do Concello de Ribeira. Dende a Administración local animan os veciños a participar, dinamizando así o tecido comercial da vila. Poñen ademais a disposición dos clientes tickets de estacionamento gratuito para facilitar as súas compras. Contribuyen mediante este tipo de campañas a incentivar más el comercio local y también recordar lo que ha dicho también el presidente y también recuerda muchas veces el señor alcalde y todos los miembros del Ejecutivo, el tema de que no hay disculpa para no venir a comprar a Ribeira, tanto de parroquias como de concellos limítrofes, porque, como han dicho aquí, tenemos facilidad de parking a esos precios con esas bonificaciones que prácticamente tienen todo se podría decir casi al 100%, haciendo unas mínimas compras en un tiempo bastante completo, gratuito, en el parking, por ejemplo, del Centenario. A campaña finaliza o día 4 de maio e o 5 realizarase o sorteo. Para participar tan só é preciso rexistrar os tickets de cada compra na web da asociación.